Continuamos en este Vigo Debate, estamos falando desa facultade de Medicina que poda chegar a Vigo ou non. Teruca que tiña dúbidas deste modelo se podería funcionar ou non esa descentralización, que cada cidade teña a súa propia facultade. Elena, ti como consideras? Pois eu considero que Vigo necesita unha universidade. Vigo, porque é a Xa cidade... ten. Bueno, pero unha facultade de Medicina, unha facultade de Medicina, porque non procede que unha cidade como Vigo non a teña. O alcalde, de feito, pois aposta por iso. Isto é un tema técnico, non é un tema político. Bueno, pero non estamos de acordo en que haya unidades docentes descentralizadas, bueno, xa non me sale. Descentralizadas. Sí, de outras universidades. Iso non procede porque non é positivo. Nós temos unha necesidade porque temos os recursos necesarios para eso. O que ti dices dos orzamentos que se van a dividir se se poñen tres universidades, pois iso será negativo. Eu penso que debía ser en proporción ás necesidades de cada cidade. De todas as maneiras, aquí hubo un pleno donde se votou por unanimidade facer a petición de unha universidade para aquí. Polo tanto, unha universidade de Medicina en Vigo non é unha opción. É un dereito e unha obrigación que a Xunta fai moito tempo que está obstaculizando. E creo que é o que se ten que levar a cabo, por moitos motivos. Entón, despois de todas esas xuntanzas que ao final non se chegaron a acordo ningún, pois creo que é o mellor para Vigo, de todas as maneiras. É o que pensamos desde o Concello e que é a opinión nosa. Así de claro. Serafín. Sí, bueno, eu creo que o acordo de descentralización a mí me parecía un bo acordo, me pareceu en positivo e eso, ademais, bueno, pois iba en aquel sentido, como decías ti antes, do acordado no 2015 que logo quedou aí incompleto, non? Parecía que, ademais, ese consenso que non hai outra maneira de que podamos aquí tirar pa diante, non? O consenso é importantísimo e, por suposto, a parte do consenso, pois, lóxicamente, tamén toda a inversión posible que poda facer aí o goberno, neste caso, da Xunta de Galicia, que eso sería o máis necesario, non? Eu, que coincidía totalmente, en este caso, co rector da Universidade de Vigo, con Manuel Reigosa tamén, en como el incluso foi avanzando na necesidade do mapa de titulacións para, sobre todo, co tema de ampliar as plazas públicas, non? A mí me parece que nós temos que ir por un ensino galego, por unha universidade en galego, pública, lóxicamente, e nós, dende logo, eso defendemos 100%. Por suposto que defendemos, se ao final ten que haber facultade, non a desbotamos, nós entendíamos e entendo que, tal e como iba este proceso, este acordo de descentralización, o proceso se abría para unha posible facultade de Medicina tamén nos casos de Vigo e, por suposto, da Coruña. Bueno, non o sei se iso ao final é o máis rentable ou non. Eu creo que con unha sola universidade onde se puderan dar os tres cursos, onde estivera a teórica, no sexto ti xa decías, non? Que eso xa se estaba dando prácticamente dende o 2015, non? Bueno, dende fai anos, non do 2015. A verdade é que ora faltaba o tema de cuarto e quinto, que se iba a poder dar a partir do 2026-2027, e logo outro era no 2028-2029, me parece. Claro, se aquí hai unha rotura, lóxicamente aquí entra outra vez o tema, o que falabas ti antes dos aeroportos, é dicir, aquí entra ao final o tema localismo tamén de cada un. Non é fácil montar unha universidade, unha facultade de Medicina. A máis costosa das universidades. Hai que seguir unha serie de pasos tamén moi importantes. Eso ten un coste. Eu non sei se Vigo en este momento está en condicións, ou incluso Coruña en condicións de ter eso, que si é unha realidade e que en este momento se necesita, dende logo, un cambio importante, porque si é verdad que hai cada ano 3.000 aspirantes a Medicina e só poden acceder 400, e ese é un dato que deu a propia Universidade de Santiago, e realmente ese é un problema porque ao final moitos deses aspirantes teñen que ir a universidades fora do ámbito de Galiza e que logo non voltan pa aquí, non? Co cal perdemos tamén unha serie de xente
que sería importante que puderamos reter, sobre todo polos datos que hai. Aí os propios datos do INE nos dicen que hai unha cantidad importante, un 50%, non? Decían un 50% dos 13.000 que hai en este momento médicos que xa ten máis de 55 anos, que é unha cifra que eso quere decir que pronto vanse xubilar, pero é que deses 13.000, 1.700 xa teñen 65 máis anos, co cal necesitamos ocupar esas prazas canto antes, o antes posible, non? E logo, home, se nos poñemos a ver o que representa Vigo, digo de cara ao futuro, non se me entenda que eu estou xa por montar o tema da Facultade de Medicina xa aquí, pero de cara ao futuro, claro que Vigo en este momento, se nos poñemos a tirar entre Coruña e Vigo a quen ten que ir á universidade, Coruña en este momento entendo que ten a de Santiago, que está dentro dese círculo que representa o círculo sanitario, que representa a Coruña, e Vigo representa tamén un área sanitaria importante de máis de 500.000 habitantes, non? E logo, bueno, que son as universidades tanto de Pontevedra como as facultades, non? Tanto de Pontevedra como de Ourense, non? Co cal, se nos poñemos a ver a necesidade que tería cada un, seguramente estaría máis asustado, moito máis susto, que fose Vigo, non? Independentemente deso, que eu creo que eso non é algo inmediato. A mí me parece que o inmediato é que se retomen outra vez as negociacións e se poda chegar a un acordo. E eu creo que eso debe ser o máis sensato, por lo menos. Claro, pero por eso plantexabas, se non hai acordo, que pasos hai que dar, entón? Por que apostamos? Non, se non hai acordo, está claro que o que se vai apostar xa o dixeron claramente, eu creo que as dúas universidades, tanto a de Coruña como a de Vigo, que van a tirar pola facultade. Eu creo que tamén, bueno, a mí me parece que o tema do Conselleiro de Sanidade de decir que vai a ser o mismo para as tres universidades do que se lle dá unha, me imagino que será exclusivamente, o quero entender que é unha ameaza, pero eso sería ilóxico totalmente, non? Se ao final eso vai adiante, pois veremos como vai, pero dende logo é unha proposta que non vai a ser inmediata. E eu son dos que digo, en base ao consenso, as cousas se solventan no inmediato, e sin consenso, bueno, pois seguramente estaremos un montón de anos. O inmediato, pero a Universidade de Vigo ten que presentar o informe ano que ven. Ten que presentar. Por eso, digo que ano que ven está aí a volta da esquina, xa. Sí, pero para eso teremos que ter primeiro profesores e logo, lóxicamente, orzamentos. E se non hai orzamentos vai a ser moi difícil tamén quitalo adiante. Podemos montar o que queiramos, pero dende logo para eso necesitamos en este momento a necesidade de ter orzamento para poñelo en marcha, non? A ver, nunca foi a aposta do rector nin da Xunta de Goberno da Universidade de Vigo manter unha facultade. Eles siguen firmes neste reparto que hai de titulacións a no competencia. Que pode ocurrir con isto? Pode ocurrir, non que teñamos 3 e que menguemos a calidade, que pode ocurrir que teñamos 4, porque como vas a dicir que non ás privadas establecendo este chocolate para todos? Vai a ser moi difícil. E despois o risco que ten Vigo que é fortísima en tecnológicas, en base a ese acordo de non competencias das tres universidades, van a surdir demandas de tecnolóxicas noutras universidades, co cal Vigo perdería. As tecnolóxicas hai que ter en conta que son as que teñen as patentes e que redundan cartos para o propio financiamento da universidade. Os rectores chegaron a un acordo e o teñen meridianamente claro. O problema son as interferencias que hai polo medio, as interferencias políticas. Como decía a compañeira, o Pleno de Vigo, é que o Pleno de Vigo non ten nada que dicir. Que non ten que decir é a Universidade de Vigo. A Xunta de Goberno da Universidade de Vigo dixo sí á descentralización. No Consello Social, eu pertenzo ao Consello Social da Universidade de Vigo. Na última reunión do Consello Social explicou meridianamente o rector. Ninguén na Universidade de Vigo está por eso. Vamos a ter un problema moi serio co profesorado. E o obxectivo é ter
unha facultade de calidade. O número de estudantes está acordado tamén, bueno, pois nese documento van a manterse os 400, coa diferencia de que vai haber 200 en Santiago, 100 na Coruña e 100 en Vigo. Pero o fundamental deste acordo é que as prácticas, os cursos clínicos, que son os que neste momento tiñan necesidade, quedaba desbloqueado, porque o Hospital de Santiago está saturado con tantos alumnos en prácticas, non é o mesmo que un docente tutele a un alumno que tutele a 5. Eso é o fundamental. Despois, claro, tamén hai outros hospitais que dicen que porque eles non, Ourense, Lugo, que xa saiu, home, tampouco. Se isto é certo que está descentralizado nos hospitales das 7 áreas sanitarias, pero eu non estou de acordo en que poda ser nos 7 descentralizados. Elena, queres apuntar algo máis? Bueno, é dicir que o Pleno si pode pedir unha... Pode pedir, pero non ten que interferir, como está interferindo. Pero pide unha universidade propia para Vigo, unha facultade propia para Vigo. Sí, pero a universidade dixo que non. Bueno, pero a universidade ten un equipo tamén que está traballando nesa línea. Polo tanto... Si fai o acordo, evidentemente. Si non hai acordo, claro que hai que ir por libre. Traballar está traballando. Están traballando porque estamos en desconto para o acordo. Quedan días. Entón quer decir que non é o alcalde solo, que a universidade participa. O alcalde está interferindo. O digo abertamente. Eu penso abertamente, está interferindo, interferindo para mal. Bueno, eu non teño constancia deso que dices. Eu sí. A universidade está traballando, o Concello de Vigo está traballando tamén nesa línea. Polo tanto, se hai discrepancias e non hai entendimento, teñen que buscar unha solución. E a máis adecuada, ahora mismo, é ter unha facultade de medicina en Vigo, porque é necesaria e de dereito tela, ni máis ni menos. E, polo tanto, vamos a ver como procede o tema, como avanza, e según como avance, a Xunta ten que poñer moito de súa parte tamén. Ten que colaborar, o que non pode ser tampouco cerrarse en banda. Ten que aportar ideas e que... A Xunta foi a primeira que estaba polo acordo. No, pero polo acordo de descentralización, como todos, que era o coherente. Temos que deixar que fluyan os temas e a ver en que acaba. Pero a verdade para Vigo sería moi positivo ter unha facultade de medicina. Porque o necesita, porque hai moita xente que ten que desplazarse, que quere estudiar aquí e non pode, que ten que ir a outro sitio, e sería unha opción tela aquí en Vigo. E por que contamos co alumnado de Ourense nese pool, cando o alumnado de Ourense di que non quer vir a Vigo, porque ten por tren a 20 minutos a Universidade de Santiago e a 2 horas a de Vigo? Por que contamos con eso sin falar con eles? É que xa saíron os alumnos, hai que escoitalos. Pero cando sala a opción, entonces organizarase e mirarase de que maneira poden acceder aos alumnos. Primeiro hai que planificalo. Primeiro hai que ter a facultade. No, primeiro hai que planificar. Cando se empeza a facer a facultade, entón é cando se pode facemos a organizar facultade, non temos profesores, non temos alumnado. Eu sigo pensando que aquí o importante é retomar o tema do acordo. Sin dúbida. E logo non desbotamos ningún. Eu creo que todos en este momento, polo menos os que somos vigueses, estamos de acordo en que o camiño é a ir a unha facultade tamén na cidade de Vigo, pero eu creo que hai que ir dando pasos progresivos. Hai que madurar, hai que madurar as cousas teñen que ir con unha certa tranquilidade. Bueno, deixamos este tema, do que creo que seguiremos falando no futuro, e imos a que pasa no ámbito nacional e que tamén está tocando aquí de preto en Galicia, porque tíamos balance de ano do presidente do goberno pasado luns, de Pedro Sánchez, que insistía en que a súa intención é acabar a legislatura en un momento complicado, cunha sombra de casos de corrupción, tamén de denuncias por acoso sexual, sobre todo aquí en Galicia, que está afectando o PSDG. Pois, como vedes o futuro? Se credes, como moita xente opina, que vai haber eleccións xa xerais o 26 ou que se poderá agotar a legislatura no 27? A ver, Serafín. Bueno, eu o tema das eleccións é que me costa dar unha opinión, en principio, porque non estou na cabeza do presidente. Bueno, digo, a tua opinión é unha opinión que sí que ten moita xente. Eu creo que, a verdade é que últimamente nunca tivemos tantos debates sobre o tema, non? Ao final eu vin outro día na rolda de prensa e a verdade é que saiu como un campeón, eu non é por tal, pero
como se non pasase absolutamente nada, non? E logo, home, non podemos negar que este home ao final nos sorprende a todos. É dicir, foi capaz de superar absolutamente todo tipo de catástrofes externas e catástrofes internas. É dicir, o que superou este presidente creo que non o superou ningún. Eu non son... que conste que non o estou defendendo, nin é esa a miña intención, pero é verdad que pasou polo tema do volcán, o tema da DAN, o tema da COVID, é dicir, que foron, bueno, aí na cuestións internas moitas cousas e agora ven no interno que ten unha serie de problemas tamén importantes, non? E veremos como vai a resolver, é algo que terá que resolver a súa propia organización e, por suposto, eu desexo que así sexa polo ben de todos e de todas, non? Logo, bueno, pois, eu non sei, o tema das eleccións se decidirá, veremos como queda esa gran maioría, o que ten, independentemente de sair como un campeón, o que ten é que cumplir, non? E nós dentro do BNG decimos, oye, que cumpla, que hai unha serie de acordos tamén con Galicia e queremos que eses acordos se cumplan. E, bueno, ese é o camiño que hai. Logo, no outro, claro, que ao mellor todos esos que insisten en que ten que haber eleccións ou tal, e que ao mellor hai que calibrar, aquí hai que darlle moitas voltas. Por que estamos acusando a Pedro Sánchez? Financiación ilegal dentro da organización, de momento non se lle ve, non? Si podemos ver que hubo xente que colleu diñeiro, bueno, a verdade é que estamos... Non é a palabra estar acostumbrados, pero entre as dúas organizacións políticas que levan gobernando o Estado español dende o inicio da democracia, por non falar do anterior, a verdade é que sempre hubo este tipo de cuestións. Foi algo que sempre estuvo en riba da mesa. Eu creo que agora posiblemente salga moito máis que antes, bueno, sobre todo contra o actual presidente. Eu creo que tamén hai un certo complot en que hai algunhas cuestións de políticas sociais diferentes que se están facendo neste país que non todo o mundo, o gran capital, o sinto, Teresa, pero que non están de acordo con elas. E aí se ve claramente tamén que hai unha serie de movementos que están aflorando para ir contra Sánchez, que é realmente contra quen se vai, e contra o BNG, contra Bildu, contra a Esquerra de Cataluña, porque ao final son os que están apretando o PSOE para que esas melloras sociales que estamos vendo nos últimos anos estén florecendo no Estado español, non? Elena. Bueno, pois eu penso que a verdade é que o miro moi templado, moi ben. A verdade que é difícil aguantar todo o que leva el aguantado todos estes anos e todas as leyes que sacou, porque a verdade que traballou, aparte de todos os tropezos que ten da oposición, porque a oposición só está para poñerlle os pés diante, pero non para aportar nada. Eu penso que un equipo de goberno que ten unha posición seria e responsable, pois tiña que ter máis apoio para sacar moitas cousas que beneficiaron a cidadanía. Porque nós sempre temos a xente de cara, e o Partido Socialista fixo moitas leyes, aprobou moitísimas cousas e nunca tuvo apoio do Partido Popular. Eso é moi lamentable, porque el ten aguante, como dixo outro día, que lle apetece seguir gobernando, porque aínda que ten as cousas difíciles, quere seguir traballando e facer cousas pola cidadanía. Porque en España hai moitos anos que non se traballa desde goberno como Partido Socialista. Eu creo que el vai a resistir, que non vai a convocar eleccións anticipadas, porque está con ganas e con deseos de acabar a legislatura. E, polo tanto, penso que vai a chegar hasta o final. O Partido Popular quer ganar as eleccións derrotando a Pedro Sánchez. E a verdade é que é moi lamentable, porque se está acusando de todo lle cae encima. Porque se hai un problema machismo estrutural, por exemplo, que hai en todos os partidos, en todos os ámbitos, iso está quebrantando a igualdade. Iso non é culpa de Pedro Sánchez. Ti tes un equipo e ao final sempre sale algún que destaca e mal, por exemplo. Pero el ten que seguir adiante. El non é responsable deso. É o que non se pode estar atacando continuamente no Congreso, insultando e faltándolle o respeto continuamente. Ele é o presidente do goberno e moitas cousas lle veñen añadidas, non as fai el. E ademais quero lembrar
que o único partido que foi xuzgado e que foi condenado por corrupción foi o Partido Popular. De momento non hai nada que diga que o Partido Socialista é corrupto e que o Partido Socialista levou cartos de todos, vamos. E, polo tanto, é un asedio totalmente todos os días contra Pedro Sánchez. Ten un aguante que a verdade é envidiable, que poda aguantar tantos ataques como está aguantando. Eu penso que vai acabar a legislatura, eu penso que vai a facer outras cousas novas, máis leyes que van a favorecer a ciudadanía, como ora sacou o bono que vai sacar, o bono do transporte... Tarifa plana, sí. Para xente máis póvenes que lle vai a salir a menores de 26 anos a 30 euros, que iso vai a favorecer a ciudadanía en todos os aspectos. E, polo tanto, eu creo que vamos a gobernar hasta o final. E, ademais, a ciudadanía o necesita. Porque ahora mismo que veña outra alternativa como queren, porque eu penso que bueno, o Partido Popular ten que facer méritos para gañar as eleccións. Non creo que vaya a gañar porque se Pedro Sánchez non se retira, pois non lo vai a conseguir. El ten que mirar para outro lado, que lle están a sombra por outro extremo. E creo que teñen que deixar traballar o goberno e que vai a chegar hasta o final. Eso está claro. Teruca. Bueno, penso que está todo dito coa frase de Helena. Penso, di Helena, penso que o presidente vai resistir. O sea, con isto está todo dito. Evidentemente xa ten o manual de resistencia, no? Ese libro de Pedro Sánchez do que correron mares de tinta. Pedro Sánchez vai a resistir ou Pedro Sánchez vai a convocar eleccións? Bueno, antonte vimos unha comparecencia meeting na que dixo que vai resistir e que non vai haber eleccións hasta o 2027. Pero polo camiño mandou viaxes porque esa entrada de chulo de bolera que xa ameaza hasta os partidos que o sosteñen no goberno, a mí pareceume preocupante. El pode decir o que queira, pode non respostar ás preguntas que lle fixeron ali os periodistas, pero é que o auténtico barómetro vaise producir o próximo domingo. Extremadura é decisiva para a continuidade de Pedro Sánchez, porque quen xoga máis o próximo domingo é Pedro Sánchez. Si o PSOE sufre unha derrota humillante despois de colocar como candidato a unha persoa imputada, hai faccións do PSOE que non lle van a perdoar ao sanchismo e van a ir por Pedro Sánchez, por moito que el pretenda resistir. Falo a nivel interno, entón. Falo a nivel interno, por suposto, e que a nivel externo van a decidir as urnas. O sea, e despois deste proceso hai outros tres en camiño. Eso penso que é o que vai a decidir. Pedro Sánchez, con unhas eleccións esta semana, non podía decir outra cosa na conferencia meeting, pero, dende logo, o que todos votamos en falla é que pedira disculpas por os casos de acoso sexual, e que nin falou deso, e que este Me Too do PSOE é o que vai a doblegar a Pedro Sánchez. É o que vai a doblegar. E o que está sucedendo en Galicia é esta mancha de aceite que se está estendendo por toda España, pero en Galicia a min apéname profundamente. É porque temos a un secretario do PSDG que tras coñecer alo menos 6 casos e un perfectamente con nomes e apelidos que denuncia acoso sexual de o seu secretario en Lugo, presidente da Deputación, alcalde de Monforte, non fai nada, non di nada, si fai unha cousa, minte a primeira vez que os medios de comunicación sacaron este escándalo á luz. E despois de mentir, escóndese na madrigueira, suspenda toda a súa senda para non respostar a este gran escándalo. Mira, hoxe veño vestida con animal print. Sabedes por que veño así vestida? Porque este escándalo xa se vía vir, porque o presidente da Diputación humillou a unha diputada do Partido Popular chamándolle fierecilla porque iba
vestida de animal print. O día seguinte eu en redes sociales vestinme de animal print para decir que eu tamén era Elena Candia. E hoxe digo, eu tamén son unha das afectadas de este escándalo. Solo salvo desto a Secretaria de Igualdade, a Silvia Fraga. Esa sí que foi honorable e presentou a súa dimisión. Pilar Rei encabeza un manifesto con outras alcaldesas. Inés Rei. Perdón, da Coruña. que dice? Pilar. Pilar Rei, non. Sí, sí, sí. Inés Rei, alcaldesa da Inés Coruña, Rei. bueno, lidera ese manifiesto que, bueno, que podemos pensar que ten algún interés oculto porque hai faccións que xa se querían cargar o secretario xeral que por inoperancia. Podemos pensar que hai algún interés. Non na Secretaria de Igualdade. Para min foi moi honorable a súa actuación. Elena, ti eres secretaria aquí. Firmache o manifiesto e presentache a dimisión? Eu non teño por que presentar dimisión. Pregúntoche. Non teño motivo para presentarla. Pois mira, pois xa tardas, porque penso que este é o momento de facer auténtica defensa frente ao acoso. Non podemos enarbolar bandeiras 2 veces ao ano detrás dunha manifestación. Este é o momento de todos os partidos, de todos os partidos, de todos os partidos. Eu estou de acordo co que dis, pero tamén hai diferencias, que vos tuvechedes, non se pode decir que sexa culpable, tú vestes a un Baltar, porque culpable cando sexa un suezo que o diga, pero sí que saiu con aplausos, decir que no caso do PSOE non saíron de momento ningún con aplausos. Está pendente de ser xuzgado, evidentemente. E os outros exactamente igual. Con unha acusación que parecía falsa, o día seguinte marchou para a súa casa. O día seguinte marchou para a súa casa. Pero que aquí os protocolos do Partido Socialista dicen que ante indicios hai que ir á Fiscalía. E o secretario xeral, por Dios, dúas mulleres como Lara. A mí me parece moi ben que salgan todos estes temas. A ver, estamos fora de tempo, además que teño que rematar, o sea. Que o escondan. A ver, espera. No, perdoa. Aquí, a que ten que pechar son eu, porque foi a que inicien o turno. O sea, non me veñas ahora con trampas, Marcos. No, trampas no. Ahora vamos co tú más. No, perdona, pero teño dereito a réplica. Bueno, a ver, 30 segundos, es que teño que pechar que estamos fora de tempo cada un. Hai 3 réplicas. Pero 30 segundos, eu vou cronometrar aí, que teño reloj. Veña, rápido, Elena. Primeiramente, quero decirche que é unha falta de respeto que nombres o presidente como chulo de bolera. Me parece impresentable. Vale? Por suporto, a súa entrada e seus andares foron de eso. Pódese falar de outras maneiras sin insultar a nadie. Eso é en primer lugar. O Partido Socialista ten un protocolo que se sigue sempre que hai os casos. Neste caso non. Outro día, a presidenta do partido, Carmela Silva, que é unha referente da igualdade de feminismo en toda Galicia e fora de Galicia, escribiu unha carta que se publicou en Faro de Vigo, donde manifestou totalmente o que estaba pasando no partido. E dixo, cando hai un problema de acoso sexual, o partido ponse ao lado das vítimas sempre e actúa con rapidez. Neste caso, parece ser que hubo demora. Ela o di abertamente. Non se pode ser ambigua nin cautelosa. Hai que actuar xa. Que hubo un erro posiblemente. Pero tan pronto o partido tuvo coñecemento de que había ese caso, xa lle pediu ata, xa de baixa do partido e, polo tanto, non forma parte do Partido Socialista. Están actuando os canles necesarios que temos dentro do partido para resolver esos problemas. Claro que sí. Eso sempre o facemos. Sempre están as mulleres no centro. Elena, xa, porque 30 segundos ao final. Que podemos ter todos os protocolos que queiramos e está moi ben, pero eu creo que ten que haber tamén unha educación a nivel xeral, dende que somos rapaces, dende que imos á escola, porque eso sí que non pode seguir pasando. O machismo é algo que está na nosa sociedade, eso está moi claro, e que estamos combatindo contra algo que non somos capaces, que ao final nos aparecen a persoa que ti tes máis confianza do mundo, pois ao final a cosa porque non o sabes. É dicir, eu creo
que donde temos que atacar é, sobre todo, independentemente dos protocolos que teñan as organizaciones políticas, que teñen que ser moi claros e, ademais, hai que facer caso ás vítimas. E eu, ademais, é que as animo a que denuncien tanto homes como mulleres, digo, en acoso sexual ou acoso laboral. Eu creo que é imprescindible que eso se faga, pero eu creo que tamén hai que, dende nenos, temos que estar educados de outra maneira para que este tipo de cuestións non se repitan e non tal. Sí, sí. Teruca, para rematar. Para rematar, concordo con Serafín. Desde logo, non concordo co presidente do goberno que fala de un problema estructural, pero bueno, pero de que vamos? O sea, isto é un problema dos españois, un problema estructural, perdoa. Un partido político ten que ser exemplarizante e ten que actuar no momento un. No momento un. Non pode ocurrir que a víctima faga unha denuncia no mes de outubro e que ata agora o Partido Socialista non faga nada. Non sei se o bichedes onte na televisión. A mí parece moi lamentable, porque esa terceira persona da que falaba o secretario xeral Besteiro non era unha terceira persoa, era a nai da víctima, unha víctima máis. Entón, penso que temos que ser, como partidos políticos, exemplarizantes en isto e actuar dende o minuto un. Isto é intolerable e temos a oportunidade de ouro de loitar seriamente por o problema do acoso. Non pode ser que estemos 2 meses esperando, porque é máis importante defender a Diputación de Lugo, defender o Concello de Monforte, que defender as mulleres acosadas. E aquí o deixamos, nun momento quente do programa. Moitas grazas aos tres, bo Nadal. Que vaya moi ben, grazas tamén ao equipo técnico. Bueno, bo Nadal a todos os ointes. Tamén, espectador. Bo Nadal a todos os ointes e que o disfruten. Moi ben, pois moitísimas grazas e ata a próxima aquí no Vigo Debate en Televigo. Adeus.